Imaxine ser un sinal. Sí, un sinal. Un deses que che indican en que rúa estás. Concretamente, un dos antigos, dos que teñen o anterior escudo, dos que viron medrar a moitos estradenses. Imaxine que un día anuncian que o van sustituir por un máis novo, pero que varios meses despois continúa na mesma ubicación, sen polémicas por cuestións ortográficas nin de errada colocación. Porque non é Puenteareas, é Ponteareas. E a praza do mercado non chega ata o antigo TNT. E imaxine que, pese a ter erros, xa lles perdoen, porque confían en que dentro de pouco haberá un novo no seu sitio e que non terá erros. Porque para ir ao Zande e á Somoza non hai que atravesar unha viga de millo. Imaxine ser ese sinal que ve que a nova xeración foi instalada na outra beirarrúa, pero que ninguén o retira. Imaxine ser un deses sinais que semella que non quere marchar.